Este é o aspecto completamente renovado deste inmoble no que se executaron obras de mellora enerxética e de accesibilidade por uns 400.000 euros, dos que a Xunta cofinanciou a través das súas liñas de axudas 140.000. Esta é unha das axudas que desenvolvemos o ano pasado, o ano 2020, donde para todo Galicia tiñamos 10 millóns de euros e no caso de Ourense pois designamos 1,5 millón de euros. E temos que continuar nesta línea, primeiro porque é a línea de Europa, é a línea que de futuro, porque a eficiencia enerxética tamén supón un mellor confort para quen está vivindo nos edificios e, aparte do confort, aforros importantes. Este ano hai unha nova liña de axudas dirixida a comunidades de veciños ou mesmo propietarios de vivendas unifamiliares que desexen levar a cabo unha mellora de eficiencia enerxética da envolvente térmica, apostar polo uso de enerxías renovables nas instalacións térmicas de calefacción, climatización, refrixeración, ventilación e auga quente sanitaria, así como mellorar as instalacións de iluminación. Cofinanciamos a envolvente e a parte da envolvente pois tamén tanto a electricidade, os cambios de iluminación como a calefacción, de maneira que vayamos cumplindo todos os parámetros. En inverno estamos fantásticamente ben na casa e no verán pois tamén o poidamos facer gracias ao gran aislamento que se pode poñer, non, con estas axudas. Neste edificio chama especialmente a atención esa fachada transventilada. Detrás del panel lleva un aislamiento de 60 milímetros de espesor. Se dotó todos los pisos de unas calderas de condensación de gas. El patio de luces se revistió todo y se aisló también. El ascensor se metió uno nuevo monofásico, modelo Evolus de Nord, que funciona como si fuera una bombilla, que la enchufas como si fuera una bombilla de 500 vatios, que no consume prácticamente nada y lleva un sistema que con el frenado pues lleva unas baterías que recoge esa energía, que en caso de que se vaya la luz pues funcionaría el ascensor, daría para 20 paradas más sin que haya corriente.